O café está aberto. Vaya, un café. Hello. Imos pedir algo para xantar. Teño fame. Eu tamén. Chola, que vas comer? Espera un segundo. Pizza, por favor. Sí, un pizza para dous, por favor. É hora de facer pizza. Oh, yes. Primeiro, temos que preparar a masa. Xa case está. Olivas. Cogomelo. Yes. Pepperoni. Oh, yes. Leituga. Imos rematar a nosa pizza. Cheira moi ben. Oh, yes. Probémola. Que é isto? Que é isto? Isto non é unha pizza de verdade. Queres a de verdade? Desculpa. Imos aprender a facer unha pizza de verdade. Sí, imos facelo. Papi, queres un pouco de pizza? Pizza! Gústame a pizza. Por suposto, quero pizza. Queremos aprender a facer pizza. Está ben, imos cociñar pizza. Quen sabe que debemos facer primeiro? O primeiro de todo, debemos lavar as mans. Limpas e frescas. Estupendo. Agora tes que poñer mandís. Rapaces, estades preparados para cociñar algo de pizza? Sí. Sí. Os ingredientes principais para a masa están aquí. Mira isto. Hariña branca, auga fresca, aceite, fermento e mel para o mellor sabor. De pepperoni. Oh, yes. Imos comezar. O primeiro paso é mesturar a fariña e o sal. O fermento debe engadirse a auga e ao mel. Yeah. Hora de engadir o aceite. Gemel. Non podo esperar a probalo. Vai estar delicioso. Steffi, que pensas? É perfecto. Papá, que facemos agora? Agora, temos que poñer algo de fariña na mesa. Imos aló. E agora, temos que poñer a masa na mesa e comezar a mesturala. Moita fariña. Está ben, seguinte paso. Imos dar a nosa masa unha masaxe. Déixame probar, déixame probar. Que guai. Déixame probar. Tes que estirar a masa. E logo engade o mollo de tomate, pepperoni e queixo por enriba. Pasta de tomate. Que segue agora? Hora do queixo. Yes. Encántame o queixo. É a parte máis deliciosa.
Pepperoni. Papá, a nosa pizza está lista. Gran traballo, nenos. Agora temos que esperar 15 minutos. Está ben. Pero agora é hora dunha sorpresa. Imos comer cupcakes. Sí, Steffi, pero imos decoralos primeiro. Que tipo de cupcakes queres? Vou escoller cupcakes de unicornio. Podo ter un cupcake de superheroe. Vou escoller un cupcake de cereal. Gran elección, nenos. Imos comezar. Oh, yes! É realmente fermoso. A miña quenda. Gustanche os meus cupcakes. Encántanme. Que guai. Agora tócame a min. Rematado. Mira os meus cupcakes. Vaxa, fixeches un gran traballo. Vaya, excelente traballo, nenos. Nenos, a pizza está lista. Agora sabemos como cociñar pizza. A mellor comida é a que cociñas ti mesmo. Pero cociña só con adultos. Imos buscar unha manta para Steffi. Imos intentalo. A caixa está baleira. Non te preocupes, só precisamos ir de compras. Só necesito pedirlle ao papá que vaya comigo. Papá, podes vir un intre? Que pasa? Non temos cereais. Precisamos ir á tenda para mercar algúns produtos. Ah, de verdade? Pois imos logo. Benvida, miña princesa. Grazas, papá. Preparada, lista. Vai. Imos. Cal queremos escoller? Quero con bolas. Imos. Estou lista para ir. Imos. Oh, mira ali. Oh, mira, Avenida do Choco. Creo que temos que ir ali. Está ben. Papá, podo levar unhas barras de chocolate? Non, querida, os doces son moi pouco saudables. Non é para
para iso que viñemos. Correcto, cereais. Imos buscalos primeiro. Oh, vexo, ali. Iso é o que necesitamos, cereais. Oh, encántanme eses. Eses de aí. Sí, Boa escolla. que tal deliciosa Nutella? Non, Steffi, hoxe non. Podo levar este? É tan mono e pequeno. Non, Steffi, non imos mercar doces. Facemos un trato. Podes levar unha cousiña pequena, pero tes que escoller algo saudable. Trato feito. Podo ter este. É tan interesante que hai dentro. Non, Steffi, fixemos un trato. Se o abro, temos que mercalo. Steffi! Que estás facendo? Nada, só estou pensando. Estás ocultando algo. Nada de trampas, moza. Perdón, papá. Papá, necesitamos leite. ¡Wow! Boa memoria. Mira, leite. Síntome un pouco cansa. Que tal froitas frescas? Piña, Está ben. Que máis? mango, Mango? Que máis? froita do dragón. Froita do dragón. Está ben, imos. Gústache algún destes xoguetes? Podemos mercar. Aquí fai algo de frío. Imos buscar unha manta para Steffi. Oh, é o que necesito. Exactamente o que necesito. Non creo que ela queira mercar máis. Levemos a Steffi á casa. Os doces non están permitidos. Non se permite comida no cine. ¿Por qué está tardando tanto? Non se permite comida. Volve a cola. Oh, non os meus caramelos. Así está moito mellor. Ei, xente. Operación Cine. Temos que ser máis listos que o garda malvado. Pero non vos preocupedes, teño un plan. Tres, dos, uno, imos aló, veña, veña.
está dormindo. Oh, sinto moito, por favor. Pasa. Sí que entrou. ¿Puedes compartir conmigo, por favor? Doce. Sácate a medalla. Os doces non están permitidos. Non o sabías. Sinto, non o volverei facer. Podo ir ver a miña película, por favor? Está ben. Podes ir. ¿Puedo ver un, por favor? Podes ir. Como? Ah, vale. De verdade. Oh, esqueceu-me. Desculpa, desculpa. Nada. Parvo, parvo. Os caramelos non están permitidos. Veña, saca todo fora. Quero dicir, todo. Agora podes pasar. Nice. Que tens na bolsa? Só algo de maquillaxe. Podo irme agora. Sí, podes. Rosa de chocolate. Mira o meu pé. Ai, que bonito. Podes ir agora. Hola, o meu tiburón de gelatina. Nham, nham. Hola, móstrame un billete. Ben entón. Ensíname o teu libro. Podes ir. É um doce. Agarda un momento. Ensíname iso. Podo pasar? Sí, podes. Que día. Non vou comer iso. Emergencia. Espera, ¿a dónde crees que vas?
Son doutor, necesito entrar. Hay un paciente. Agarda un segundo, mozo. Como dis. Doces outra vez? Non son os meus doces. Non. Adeus. Podo facerme cargo desde aquí, compañeiro. Podes tomar un descanso. Tia S, o novo da Seguridade. Sí. Agarda um momento. De outra vez, sai de aqui. Probemos a meterlle medo. Finalmente xa rematou e finalmente todo isto é noso. Que? Non se permite entrar con comida. Non se permiten doces. Non se permite comida no cine.